Faiselle a vida costa arriba? Créame, o seu non é nada comparado co que lle pasa a Alfredo, o desequilibrado. Hola. Aí, Alfredo, que tal? Que? Como che vai a vida? Pois, home, teño che días. Depende. Que cachondo. Que vai ser? Ponme unha cervexa. Que? Gracias. Non te preocupes, estou acostumado. Pois, esa que está sentada aí non me quita ollo. Ti crees? Home, xa verás, vou ir alá e verás como cae. Bueno, tranquilo, tampouco seas tan lanzado. Xa verás como cae. Bueno... Que pasa, Luliña? Nunca che dixeron que é unha pomba preciosa? Ai, que riquiño. Senta, home, senta se queres. Ah, gracias. Podes convidar algo? Ai, que amable. Pois unha cervexa, entón. Vale, non. Xa vou eu. Paco, unha cervexa para a miña amiga. Ai, ves. Vai, sinto. Nada, home, nada. Podelle pasar a calquera. Vale, sí, a mí pásame moito. Sí. Vou sentar. Vale. Vai. Ai, que canción tan bonita, verdade? Sí. Veña, un baile. Baile, non sei se me atreverei a bailar, e o bailarlo. Oíste, que ritmo. Veña, anímate. É que xa lle digo eu que non sexa tan lanzado, pero é que el, veña, dalle. Ai, Miguelito! Nos pensamos que estas novas historias de Alfredo desequilibrado son, canto menos, orixinais. Non coñezo en detalle este asunto. Bueno, nós estamos contentos con elas, parecennos boas, pero... Eso é o que quería a sociedade galega. Vale, tranquilo. Tranquilícense. Me desborda tanta pasión, tanta emoción. Sí. Pois mira, vouche decir unha cousa, miña irmanciña. Era moito horas de que inventaran algo tan precioso para nós. Ai, iso era que donde vai que o tiñan xa os homes isto. Ándate, e non sempre a última carta da baraxa. Isto era unha total discriminación. Ai, falaches. Con todas as letras. Ándate, con isto entramos de cabeza no século XXI. Aí está, claro que sí. Porque as mulleres sempre fomos a última carta da baralla. Ándate, mira que bonitos os dous xuntos, parecen irmáns xemelgos. Que tan bonitos son, da gloria mirar pa eles. Eu miro pa eles. Oi, solamente sentí unha cousa tan preciosa, sabes onde foi? Unha vez que me entrou moita gana de viaxar por aquí, por a parte que se me alfojou a vejiga, e foi nos Cantores da Coruña. E deronche ganas de mexer? Moitísimas, por unha cousa tan preciosa. Vamos pa ali. Que gana de chamalate. Veña, tira pai. Arrea. Ai. As dos xuntiñas. Oiches, mi vida. Que? Te operache las tetas, carallo. Ándate xa. Mentira, a ver se fun eu agora a cambio radical. Era o que me faltaba. Pero chalco fixeches, te operaches, todas estás preñadas semejantes tetazas. Preñada de quen? Como non sea do Espírito Santo? Ai, a min que me importa quen é o pai. Ai,
Que justo dá poder falar e mexar ao mesmo tempo. Aquí estamos como dúas irmanciñas de la caridad. Tate caladiña. Non me pasou unha sensación tan así tan imposible desde que tuve de visita no Pazo de Oca da Estrada. Ai, con aquelas fontes, ali sí que dá justo mexar, Tamén che cobran 4 euros por entrar, 4 euros? 4 euros. Eu por 4 euros nos pago, que por 4 euros como pan toda a semana. É fresco. Aí está. Está como papel. Logo metes aí. A revista das Letras Galegas ten a honra de presentarlles hoxe a actuación estelar de Castelao. Vai un de galegos. Un galego que tiña que cortar a erva do seu sardín chama a outro galego para pedirlle a la segadora. Manolo, chamo pola cortadora do céspede. E o outro di, pois Pepiño escoítase de carallo. Pois eu non lle vexo a gracia. A verdade, é un xogo de palabras estúpidos sobre os moitos significados que teñen as nosas preposicións. Ademais, se os americanos foron á lúa, por que non vamos ter unha cortadora con auricular e con micro? Que carallo? Nen, cando din que a televisión e a cultura están de coña, verdade? Descarado, xa sí que sí, porque a cultura son outras roles. A cultura é lites, mates, ximnasia, coñecemento do medio, plastilina, os rollos da escola. Xa. A min que me dera ter estudado un pouco máis, sacar un título para colgalo na parede, sei. Buah, pois se queres onde está a miña mochila, porque está petada de libros e sen abrir desde hai 3 anos. Non sei, gustaríame chegarme algo á cultura. E non te movas, que xa vai a chacha. Hola. Hola, que tal? Boas tardes. Mire, son vendedor de enciclopedias. Sí. Marcho xa, non? Non, pasa, mira, que casualidade. Estaba falando ca miña nena que me gustaría volver a estudar algo. Ah, moi ben, porque nunca é tarde para comezar a aprender. Nunca é tarde, estás me chamando bella. No, só digo que, bueno, que está moi ben que a xente humilde... Humilde. Oiches, parecemoslle pobres. No, só digo que está moi ben que a xente que non estudiou no seu momento... Oiches, eu non estudei no meu momento porque quedei preñada desta, Oiches. E despois tóveme que poñer a traballar na praza, pero 4 regras ainda sei. E algunhas cousiñas máis. Sei, por exemplo, cando alguén está a piques de levalas, mira ti. Ah, sinto, pero non sei a que sei. No, porque és un ignorante, pero eu che vou explicar, non te preocupes. Eso que che quero dicir, eso que che quero dicir, é o que che quero dicir. Sácateme de diante, mamalón. Virme aquí a insultar a miña casa. Mira, é a chegarse á cultura e unha xa se sinte bastante mellor. Os infames portugueses. A comezos do século XII, os galegos e os portugueses aínda eran un pobo unido, que falaban a mesma lingua e tiñan idénticos costumes. Pero unha serie de desafortunados incidentes comezou a distanciar a xentes que ocupaban as dúas beiras do Miño. Xa chegaron a Tui, e como non tomemos medidas, pronto chegarán a Compostela. E se chegan ata aquí son capaces de todo. Eses portugueses son seres abominables, metade animais, metade bestas, que beben os seus ouriños e bañanse nos seus propios excrementos. Señor, perdón, eu teño un cuñado portugués e é un home moi limpo. Se cadra son medio portugués. Porque esas bestas son como animais cheos de pelos, bótanse nos brazos da primeira muller que atopa, por pouco virtuosa que sexa. Señor, que? Perdón, o meu cuñado portugués é un home moi piadoso. Se cadra é unha excepción, porque os portugueses son como bárbaros, que falan a berros e que comen nenos. Señor. Sí. Perdón, o meu cuñado fala baixiño e máis ben de bacallao. Moi ben, tío, quixeches. Acabade con este espía portugués. Vale xa. Agora saíde aí fora e enfrontádevos os nosos enemigos, os portugueses, a campo aberto. Acabemos con eles! Lopo, non te vexo moi entusiasmado. É que a min os portugueses non me fixeron nada, eminencia. Fillos, se cadra temos outro espía portugués entre nós. Como? Pois acabemos con él. Con él e con todos os malditos portugueses. Que saiban como nos portamos cos que se enfrontan a nós. E o Santiago Apóstolo vos acompañe. Decididos e esforzados,
Lopo e os seus avanzan ao encontro co inimigo portugués. Alá van os valentes, sorte os heróis, loros valentes. Que será deses bravos guerreiros? Que valentes, expoñerse así a unha morte cruel a mans deses monstruos portugueses. Tranquila, muller, que temos aquí a reliquia de San Eurípides que os protexe, non te preocupes. Mira, vouche ensinar, xa verás. Oiche, rapaza, hai de dar as gracias ao teu jefe, que tenche unha ceciña ben rica, por cierto. Ai, mira ti polo que pasou a reliquia. O dedo de San Eurípides por Cecina e mi madriña. Jesús, que mal presaxio. Tranquila, virtuosa, muller, tranquila. Que tes? Non sei que lle pasa, está intranquila, está nerviosa. Os animais cheiran o perigo. Se cadra detectou a presenza do inimigo. Que pasa? Parece que a cabra cheirou o portugués. Ela é moi lista, lista e leal. Vamos decir unha cousa, non me importaría nada morrer no campo de batalla se ao lado da miña máis nobre amizade. Grazas, amigo. Non, pero se eu falaba da cabra. Silencio. Non hai dúbida ninguna. Ese horrible berro gutural é inconfundible fala portuguesa. Tío Lopo, pero que destreza! Non o ves, Prosma, un portugués. Venga, a por él. Non llevades, a por él. Seguide a Lopo. ¡A por él! Tienes que ver como tío Lopo pelizou con preciosa vato. O portugués era un bicho enorme. Que máis que falar, berraba. Corvas, uñas e grandes gadoupas. Tal e como describides, iso semella un oso. Un oso, un oso. Serás ignorante. Vasme dicir a min que non sei diferenciar un oso dun portugués. E así foi a historia tal e como pasou. E este é o verdadeiro motivo de que os portugueses teñan tan mala fama entre os galegos.